A asociación nace un pouco como dinamizar o rural e potenciar tamén a marca Ribeira Sacra. Unha das ideas é mover o festival, que sintan tamén os negocios do povo, pois como se move a tamén impulsar a economía do povo, e para iso pois instalamos tres espazos, non? O espazo Ribeira Sacra, que aí é onde se van a sentar pois, tanto a Feira da Artesanía, distintos obradoiros, tanto musicais, ademais de toda a gastronomía, a rica gastronomía que temos aquí en Galicia, e de concertos tamén directos aí nese espazo. Tamén hai o concerto Nordesía e o concerto Regina Viarum. A maiores temos o espazo 13 Rois Infantil, como indicaba antes, que se fai na Praza do Concello, e aí van a ir todas as actividades infantis. E depois tamén o concerto infantil da Veiga, non? De Uxiel Ambona e a Banda Molona. Por último, xa o espazo, digamos, 13 Roéis, que nos denominamos escenario Pepsi, que é un dos nosos patrocinios principais, onde van a actuar pois os 5 grupos, neste caso, e un DJ, non? Fixeron autovía, de si non teñen que baixar do coche nos povos de provincias, e digo, Galicia, cando é todo unha puta mentira, ves un cano chan, eso é Galicia, putos. Da organización convidamos a que todo o mundo se acerque aquí, que se acerque a Ribeira Sacra, a Ferreira de Pantón en concreto, pero tamén a Ribeira Sacra para disfrutar pois, dos canón do Sil, dos distintos miradores, dos distintos concellos, e que poidan pasar un fin de semana, venres, sábado e domingo, pois moi agradable, non?